Educación, e así o recolle tanto o noso Estatuto como a Constitución Española, é un dereito de todos. Pero, despois de 3 anos de goberno de Feijóo e despois dos recortes do goberno de Rajoy, parece máis ben un dereito duns poucos. Pasa a ser somente o dereito duns poucos. A reducción da ESO a 3 anos, beneficiando claramente o ensino privado concertado, ou a reducción da modalidade de bacharelato das 4 modalidades a 2, ou a non actualización dos módulos da formación profesional, son 3 elementos que redundan precisamente en detrimento das clases menos favorecidas, menos pudientes. No que levamos de legislatura en Galicia, os recortes se poden cifrar en torno aos 800 millóns de euros nestes 3 anos, que sumados aos recortes que acaba de aprobar nos orzamentos o Goberno do Estado, estaríamos falando de 1.000 millóns de euros. Precisamente no sector como educación, donde non andamos sobrados é de recursos, nin materiais, nin humanos. E aí temos o informe PISA do ano 2009 que testifica isto que eu acabo de dicir. E veremos a ver no informe que se faga este ano como incide, probablemente negativamente, estes recortes que eu decía destes 3 anos anteriores. Estes recortes van nos levar inexorablemente ao peche das escolas no rural. Aquelo de que hai que potenciar o rural, que se enche a boca ao goberno popular, de que hai que manter o rural, de que hai que darlle servicios, de que hai que potencialo, dificilmente o podemos facer se sacamos o recurso básico como é a educación, se sacamos os nenos desas escolas e deixamos a esos concellos sin este tipo de servicios. O mesmo pode pasar coa sanidade, pero aquí falamos de educación. E iso por qué? Pois porque incrementa ratios en educación primaria de 25 a 30 alumnos, que non serán 30, serán máis porque os repetidores non computan, polo tanto, serán máis de 30 seguramente. E o mesmo pasa na secundaria, cunha ratios de ata 36, que máis os repetidores podemos ter aulas de 40 e pico alumnos nunha clase. Ben, aquí habría que facer un inciso, e é que as aulas actualmente, no ensino non universitario, non están adaptadas a este número de alumnos. É dicir, de feito, hoxe hai varios centros, fundamentalmente de secundaria, que xa para entrar os 35, 37, 38 alumnos que teñen actualmente teñen dificultades. Tamén traerá outra consecuencia, e é a consecuencia do emprego. Neste momento hai alrededor de 5.000 profesores interinos e sustitutos traballando en Galicia. Pois ben, con isto, esos traballadores efectivamente se van ir á rúa. E se van ir á rúa, primeiro, polas ratios, segundo, porque como non vai haber recursos económicos, non se van poder contratar. Interinos son, pois se interesa o dato, en torno a 1.000 en ensino secundario, 800 en primaria e algo máis de 3.000 sustitutos nos dous sectores. Todas estas medidas van en detrimento das clases sociais máis baixas ou das clases medias e camiñan claramente cara a unha privatización do ensino. Disminuyen as partidas destinadas a becas e as axudas a estudiantes hasta un 11,6%, laminando así a igualdade de oportunidades. Desaparece o programa Educa 3, que estaba dotado con 100 millóns de euros, fundamentalmente para o desarrollo do neno e para facilitar a conciliación familiar. Desaparece o programa Educa 2.0, destinado a facilitar o uso das novas tecnoloxías dentro da poboación escolar. E os programas de enseñanzas universitarias redúcense nun 62,5%, pasando de dispoñer de 400 millóns de euros en 2011 a 150 no ano 2012. Son medidas, nós entendemos que, efectivamente, no momento de crise, pois hai que recortar, e hai que recortar gastos, pero hai que recortar aqueles gastos que poden ser supérfluos, aqueles que non afecten os dereitos das persoas. O goberno Rajoy presume dunha política de reformas, pero non é así. Aquí non hai reformas, aquí o que hai son recortes, e ademais recortes, digamos, mal dirixidos, que van a provocar
unha enorme dificultade ao noso crecemento económico no futuro, a unha evolución razonable da nosa competitividade no futuro, porque bloquean o noso futuro. Sin duda, isto vai provocar, todos os expertos así coinciden, unha caída moi notable do nivel de calidade, unha baixada do nivel dos resultados do sistema educativo, e iso está comprometendo o noso futuro. Por tanto, non é unha política reformista, é unha política contrarreformista que vai en sentido contrario ao que precisa a sociedade no futuro. En segundo lugar, é unha política inxusta socialmente, como ben se decía. É unha política que vai dificultar en maior medida aqueles que teñen menos renta, menos recursos económicos para enfrentarse a esta situación, como veremos a continuación. Traen desigualdade social, un incremento das desigualdades sociais en España. E, en terceiro lugar, é unha política contraria ás promesas que hai pouco tempo facía o señor Rajoy. O goberno Feijóo, o seu discurso, é que xa fixo a maior parte das reformas. Galicia anticipouse ao goberno Rajoy. Nos últimos 2 ou 3 anos xa fixo os cambios que había que facer. O segundo elemento do discurso é a nosa situación financiera é unha situación extremadamente razonable, os que están mal son outros. Esos son os 2 elementos centrais do discurso de Feijóo. Se iso é así, por que é necesario incorporarse con esa alegría, digamos, con ese entusiasmo a estos recortes impulsados desde o goberno de Rajoy? Algo non cadra entre o discurso do señor Feijóo e a realidade. Hai algún desaxuste profundo entre uns e outros. Ao noso entender, o que unifica as medidas para o ensino obligatorio e as medidas para a universidade é que hai 2 sectores involucrados no proceso educativo, no sistema educativo, sobre os que se carga o custe da situación. Un sector que é o profesorado. O profesorado parece que concentra todas as iras do goberno de Rajoy. Un profesorado que, no caso de educación obligatoria, se lle suben as horas docentes, se lle eliminan os complementos retributivos ou as retribucións variables, e se reforza a non cobertura de baixas que xa introducira o goberno de Feijóo. Un profesorado que, no caso do ensino universitario, pois de novo se lle aumenta considerablemente a carga docente. Coa mesma idea, pois diríamos que o ministro Wert traslada á sociedade de que traballan pouco. Idea, por certo, contradecida públicamente pola Conferencia de Rectores, que sinala como nos últimos tempos en España aumentou considerablemente a produción científica e investigadora, fundamentalmente gracias ao esforzo das universidades. No caso dos alumnos para a educación obligatoria, se lle reduce a oferta nos bachilleratos, se posterga a actualización dos módulos de FP, sendo como é a FP unha das claves para poder ter un sistema productivo competitivo que nos permita sair ben desta crise. E, ademais, como ben se decía, se incrementan os alumnos tolerables por aula, dando lugar a unha maior masificación do ensino e, por tanto, según a opinión dos expertos que se teñen expresado públicamente, provocando un deterioro notable da calidade. Na universidade é algo parecido. Vanse eliminar carreiras. Pensen vostedes que isto que parece inocuo pois vai dar lugar a que moitos alumnos, para poder levar a cabo o seu proxecto, matricularse na titulación que desexan, van a ter que desplazarse de cidade, por tanto, provocando un incremento de custes moi considerable para as familias que terán que facer frente a esa nova situación, pero para todos se prevé un incremento moi notable das tasas universitarias.
de entre un 66% e un 100%. E, por tanto, un incremento que podemos situar para cada alumno por ano no orden entre os 500 e os 750 euros, o cal dá lugar a que unha familia con 2 fillos, ao cabo dunha carreira universitaria normal, estemos falando de entre 4 e 5 mil euros de custe simplemente en matrículas universitarias. Simultaneamente, desde o Ministerio se produce un recorte moi notable de toda a política de bolsas. As bolsas referidas a escolarización universitaria sin máis, donde ademais introducen con máis forza criterios de excelencia académica e se postergan criterios de condición social ou de renta, pero tamén outras bolsas de carácter complementario para mestrados, para o programa Erasmus, para aprendizaxe de idiomas e outras. Hai unha estrategia clarísima de reducción das axudas aos estudantes ao mesmo tempo que se suben considerablemente os custes da matrícula universitaria, as tasas universitarias. E, por tanto, se está provocando unha situación onde moitas familias van a ter dificultades para poder financiar o estudo dos seus fillos na universidade. Isto para nós representa un ataque á universidade de todos, que tiña problemas, que tiña dificultades, que debíamos facer aínda un esforzo maior en abrir a determinadas categorías sociais, pero con isto estamos dando varios pasos atrás. Galicia tiña, até o día de hoxe, un dos sistemas educativos con menos desigualdades. Temémonos que isto vai a cambiar con todas estas medidas. Tiña un sistema educativo onde un dos problemas centrais era o fracaso escolar. E, sin embargo, temémonos que aquí vayamos a un agravamento, a unha intensificación deste problema. Non se atenden as cuestións de fondo, non se promove a internacionalización da universidade, non se promove unha maior implicación da universidade coa produción científica e investigadora, todo o contrario, non se promove unha maior conexión coas necesidades da sociedade, non hai ningún ánimo reformista, senón o ministro Wert disfrazouse de cobrador do FRAC e o que fai é sobre os alumnos da universidade cargar os costes de saída da crise. É posible outra política non só porque hai outros lugares onde se poden meter as tixeiras, senón sobre todo porque se comparamos cos nosos socios europeos, aqueles cos que debemos converxer e os que todos decimos que hai que imitar, pois vemos que a situación non é como aquí. España gasta menos en sanidade ou en educación, tendo en conta xa a diferencia ao nivel de vida, por tanto, en proporción ao Produto Interior Bruto, que Alemania ou Francia, gasta considerablemente menos. Por eso Alemania ou Francia teñen sistemas educativos de mellor calidade que o sistema educativo español e producen mellores resultados. E isto é soportable para Alemania ou para Francia porque teñen un sistema fiscal máis amplio e máis eficaz. E é aquí onde está a clave do problema. Non se trata do tema desta roda de prensa, pero si permítame darlle unha cifra. Os beneficios fiscais, de acordo co proxecto de presupostos xerais do Estado, é dicir, tendo en conta o sistema fiscal que temos, aquelas axudas que se dan por esta vía a distintos sectores sociais, pois moitos en sociedades e outros noutro tipo de impostos, para categorías específicas, non para o conxunto da poboación, suman todos eles 38.000 millóns de euros. Non estou dicindo que poidamos prescindir de todos, porque hai algúns que son razonables. Pero, aínda que actuáramos sobre unha parte limitada destos beneficios fiscais, teríamos capacidade para financiar todo isto que o ministro Wert propón que carguemos sobre as costas dos traballadores dos distintos niveis do ensino e sobre os estudantes. Esta é a vía que habería que explorar, esta é a vía que nos permitiría unha saída da crise máis compensada socialmente e que non afectaría ao noso sistema de benestar.